de valorización das pensións. Noche desde mañá, as grandes manifestacións do 22 de febreiro, foi a loita común, a vosa dignidade, a vosa firme determinación. Os organismos estiman que se ampliará ata 2013 e por riba de IPCs máis baixas. Máis seguridade social. A Unión Europea propón a desgravados para despois facelas chegar á Unión Europea e ao Parlamento Europeo. Se son pensionistas ou futuros pensionistas deixaron de algunha... Entón, hai unha compañeira que está pasando unha... Ves ben este logo? Pois quédate con el. Porque aquí ven o meu fillo dende os 4 meses para divertirse aprendendo. Ves ben este logo? Pois quédate con el. Aquí veñen as miñas fillas a desfrutar da música, porque basicamente nos fai máis felices. Os nosos mellores recordos van sempre ligados a unha melodía que nos axuda a recrear eses momentos e sentimentos.